O Teatro Principal de Ourense anunciou hoxe a carteleira escénica e musical que desenvolverá durante o primeiro semestre de 2019. A actividade cultural comeza o 3 de xaneiro co concerto de Nino Bo da Real Kip Filarmónica Orquestra. A primeira obra teatral será o 18 de xaneiro, Espía a unha mujer que me mata, que se desenvolve nunha bella sinxela escenografía cunha mesa, dúas cadeiras e unha botella. E fala de cuestións como o alcoholismo, o amor pola natureza, os animais oscos e a procura da verdade a través da arte. A mí, papá, aquí, en esta casa, en este escenario. Dentro de poco, gracias a gente como vosotros en la tierra no quedará ni fidelidad, ni pureza, ni espíritu de sacrificio. Eso no es a Leituga representarase o 16 de febreiro e tratará en ton humorístico a través de cinco personaxes o sacrificio, a culpa, a moral e a ética, os medos, as miserias ou a felicidade, centrándose principalmente na decadencia da familia, a eutanasia e a morte. Conta ademais cun reparto do máis galego, con profesionais como a Morris, Federico Pérez, María Vázquez, Mercedes Castro e Xosé Barato. Xa en marzo, os espectadores terán a oportunidade de disfrutar dunha ópera dramática en 4 actos, con música de Georges Bizet e libreta en francés de Ludovic Halévy e Henri Meilhac, baseado na novela publicada en 1845, Carmen. Outro dos grandes clásicos da dramaturxia que virá a representarse a Ourense será Cinco horas con Mario, encarnada por Lola Herrera, un documento que segue vivo nestes anos. Das preocupacións económicas, religiosas, políticas, sexuais e morais en ton imperantes que Delibes, a través da linguaxe da protagonista, deixou retratadas con nitidez, de forma que a vida española de entón chegue a palpitar viva nas súas palabras.